A Consellería de Educación investiu preto de 300.000 euros na reforma do pabillón do IES Porto do Son, que permanece inutilizado dende outubro de 2024, cando o temporal Kirk derrubou un dos muros da instalación. As obras que se están a executar non consisten únicamente na reposición e reforzo do peche perimetral, senón que tamén se está a mellorar a cuberta e o sistema de impermeabilización, ao tempo que se construiu un novo almacén para material deportivo. É unha obra que vai a darlle maior seguridade, maior confort a todo uso, porque non simplemente se vai a facer ese peche perimetral con cemento, sino que de máis de 3,2 metros de altura, sino que despois tamén vai a quedar unha zona onde van a ter uns paneis que van a estar microporferados e que vai a axudar para que non haya condensacións, para que teñamos tamén unha propia ventilación dun propio polideportivo. A maiores e tamén por diferentes peticións se construe un novo almacén en torno a 24 metros cuadrados para que tamén podan albergar aí todo o material deportivo que se vai utilizar para calquera tipo de actividade e, sobre todo, dándolle xa unha seguridade a toda a techumbre. Tamén se cambian todas as baixantes, os canalóns e tamén a parte exterior, se cambia tamén todo o peche de fora. A pesar da demora do proceso administrativo para o comezo dos traballos, as obras avanzan a bo ritmo, polo que a Xunta agarda poder rematalas antes do comezo do curso escolar. O alcalde do Porto do Son agradeceu tamén as actuacións que se están a executar noutros centros educativos do municipio, como os colexios de Xuño, Portosín e Nebra. E queríamos telo antes, pero pois non pudo ser. Pero como ben explicaba Belén, a verdade é que a espera valeu a pena porque se está mellorando moitísimo o que é o pabellón polideportivo do IES, reforzando, porque aquí ademais é bastante abatido polos ventos do sur e iso temos que facelo con seguridade, para que cando se fan as cousas facelas ben. Esperemos que a ver se somos capaces, se non é o inicio do curso, pois canto antes, aí xa nos comentaba tamén o jefe de obra, que houve un problema cos paneles, pero que está solucionado e que en breve que xa lle suministrarán empezar a colocación. E tamén agradecer, Belén, que non só estamos aquí no IES, senón tamén que estamos traballando no colexio de Xuño, cambiando as fiestras, e tamén no colexio de Portosín. Que é unha necesidade tamén e unha petición que nos facía a dirección tanto dun colexio como doutro, e Santi, se non me equivoco, tamén estamos en Nebra, que nos pedían tamén unha pequena cubierta para ir do colexio ao pabellón, que os nenos se mollaban, e tamén estamos con eso.